Ola, que vos parecería se o vosso apelido ficara nos dicionarios para a posteridade, dando-lhe nome a unha acción social ou a un feito histórico? Pois ben, ese é o que lhe pasou á palabra boicot. Boicot é unha palabra que non se decía antes de 1879. En 1879, 1880, houve en Irlanda unha grande fame, unha falta de produtos agrícolas. Os agricultores, pois, pasaban moi mal, había moita fame. E un noble inglés, que era o propietario daquelas terras, obligáballe aos agricultores a pagar as rendas como se tiveran riqueza. O que non pagaba, mandaba-os desahuciar. E o que aplicaba esta norma era un tal Charles Cunningham Boicot. Entón, este Boicot, como era unha persona completamente desalmada, que pasou co sindicato de agricultores irlandeses, pois empezou a illalo. Entón ninguén lle facía caso. Iba á padaría, non lle servían o pan, o barbeiro non lle cortaba o pelo, ata o crego non lle daba a comunión, na iglesia todo o mundo lle daba a espalda, e terminaron por aillalo totalmente dos outros. Hasta que tuvo que marchar dali, avergonzado, porque cando iba a desahuciar, a xente xuntábase toda e non lle deixaba. Entón, esa acción dese sindicato inglés, pois chegou, tuvo que intervir o exército real inglés para aplicar as reglas. E con todo, pois houve unha grande revolución que da cal se ampararon os xornais máis conocidos da época. E cando un xornalista escribiu un artigo sobre o que pasara nese ano de 1880, buscaba, entrevistando ao presidente dese sindicato irlandés agrario, buscaba a palabra que lle había dar a esa acción, a ese movimento. Entón, o xefe do sindicato dixo-lhe: por que non lle chamas o caso Boicot? E, efectivamente, entón o xornalista escribiu que era o caso Boicot. E a partir de aí, todas as accións parecidas, como, por exemplo, o boicot á África do Sur, que fixo caer o régimen do apartheid, houve moitas accións desse tipo de boicot. Por exemplo, en Rusia, unha fábrica de tabacos que era propiedade dun xudeu, pois o xudeu despediu a un lote de rapazas xudeas tamén da fábrica sin motivo, sin indemnización, e entón pois a xente empezou a non consumir ese tabaco, e incluso cando vían alguén que o compraba, iban os veciños e sacábanlo e queimaban. Entón tuvo que ceder o propietario da fábrica de tabacos, tuvo que ceder e volver a coller as rapazas a traballar. Houve tamén boicots parecidos en moitas partes do mundo. Houve tamén, hoxe, hai, por exemplo, unha boa parte de cidadanos do mundo que piden un boicot para os produtos israelitas. Agora ben, o boicot non debe ser confundido co bloqueo ou co embargo. Por exemplo, o que lle fai Estados Unidos a Cuba, ese criminal bloqueo, pode ser un embargo ou un bloqueo porque o fan contra un pobo. Non é un pobo que o fai contra un goberno ou contra unha situación, senón que é un Estado forte que o fai contra un pobo con menos potencia militar que eles. Por exemplo, outro bloqueo ou digamos embargo que se lle fai a Rusia pola guerra de Ucrania
que eu non estou calificando que sea mellor ou peor, pero non é un boicot, porque non son os povos que escollen de boicotear a Rusia, senón que son os outros estados que lle fan un bloqueo, que lle fan un embargo a Rusia. Así que xa sabes, se ti queres que o teu nome apareça nunha forza futura, que ainda hoxe non saben como nomeala, non tes máis que revoltarte. E quizá a palabra revolta mañá chamarás como a ti. Hai que ventilar a mioleira.